Bo día a todas e todos. Empezamos esta sesión ordinaria co primeiro punto do orden do día que dice aprobación se procede da acta da sesión anterior. Algo que decir ao respecto, concelleiro do BNG, portavoz ou voceiro do Partido Socialista? Seguinte, aprobada por unanimidade. A aprobación se procede do recoñecemento extrajudicial de créditos REC 1/2025, interventora, deben de ser o de sempre, de todos os anos, das facturas que veñen... Son as facturas que vinieron unha vez entrado el año 2025 e algunas se quedaron sin tramitar del año pasado. Bueno, fundamentalmente luz e energía. Normalmente suelen ser de energía telefónica, ¿no? Sí. Eso. Señor concelleiro do BNG. Nada, non simplemente dicir que estamos en principio de acordo que a xente que oferta os servicios reciba a prestación correspondente no máis corto plazo posible. Iso non quere dicir que estemos de acordo coa política económica que leva o equipo do Concello. Nos vamos a absternos neste punto. Moi ben, moitas gracias, don Jairo. Solo por comentar que había un reparo de intervención con respecto a este punto que di que, como son servizos permanentes no tempo, de por que non se licitan, é o que aparece aquí no informe de intervención, o ser progresivos no tempo, leo aquí, basicamente, suministros como enerxía eléctrica, telefonía, internet, servizo de limpeza, que pola súa natureza son necesidades permanentes e, polo tanto, debería procederse do mesmo xeito con a licitación de conformidade ca lei de contratos do sector público. Moi ben, eu estou cansado de repetir os servicios administrativos tamén do Concello de que o preparen, porque algúns teñen algún retraso, é certo. É que non teño máis nada que asumir tamén a súa conste a súa proposta. Conste que o da enerxía eléctrica ao mellor non nos veu tan mal porque dá casualidade que cando foi a pandemia subiu moitísimo o precio da luz e nos mantuvémonos co mesmo contrato. Pero, é certo que hai que sacalo a concurso, o cual aforramos aí cartos. Non obstante, eu constantemente estou mandándolle aos servicios administrativos do Concello que efectivamente que saquen a concurso, que preparen os pliegos de condicións para sacar iso para diante. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? O seguinte punto era a aprobación se procede da ratificación da corrección do proxecto do Plan Provincial de Obras Cooperación ás Obras de Servicio de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos post-2025. Que era iso, o secretario Alberto? Aí está. Sí, é un requerimento da Diputación para adecuar o proxecto en cuestións técnicas. Creo que era no tema de precios unitarios, había que adaptarse á tabla que tiña a Diputación e, como é un acordo plenario, a Diputación exixe que esa modificación que veña a pleno, nada máis, ratificar ese acordo. Votos, tes algo que decir? Non. Votos en contra, abstencións, votos a favor. Seguinte asunto, a aprobación se procede da moción do BNG relativa á rede de estradas locais. Ten a palabra o concelleiro do BNG. Un dos parámetros fundamentais que ten que ter en conta un goberno local é a rede de estradas municipais que tecen as comunicacións internas entre as diferentes parroquias e que tamén permita un acceso a outras estradas de maior entidade como son as de titularidade autonómica e mesmo estatal. Neste contexto, o BNG de Abegondo considera fundamental que a rede local de camiños e estradas permaneza sempre nun óptimo estado de conservación, coa sinalización adecuada para garantir a seguranza da veciñanza, coa iluminación correcta para evitar incidentes innecesarios, con beirarrúas e sendas peonís se for preciso, para que os peóns poidan desenvolver as súas actividades con tranquilidade, etc. Correspóndelle ao goberno local estar atento a que a rede viaria municipal garanta sempre un mínimo de seguranza ás e os habitantes do Concello. Tamén é función do goberno local permanecer en constante diálogo e escoita coa veciñanza para deste xeito ser conscientes das necesidades que ten Abegondo. Entre estas necesidades son recorrentes aquelas que están en relación coa rede de camiños e estradas locais, limpeza de valos, cunetas e javias. Após desta breve introdución e seguindo este proceso de escoita,
ao que facíamos referencia anteriormente, o BNG de Abegondo quere facerse eco dunha petición que algunhas e algúns membros da veciñanza de Abegondo nos trasladaron recentemente. Coméntanos que a estrada que comunica Ardexurxo na parroquia de Sarandós co lugar da Cruz de Beira, tamén na xa citada parroquia, presenta multitud de fochancas e esta situación empeorou notablemente coa realización das obras de saneamento que se efectuaron dende o Concello. Alén diso, tamén nos falaron do perigoso que era o tramo da ponte do río Barcés, posto que non hai sinalización adecuada, a visibilidade é casi nula, ademais os peóns están obrigados a circular pola propia estrada. Na visita que fixemos ao mencionado lugar, poidemos observar que non hai ningún punto de luz artificial que poida mellorar a seguridade cando se transita pola estrada preto da mencionada ponte. Tamén é certo que non hai apenas sinalización nin visibilidade e hai treitos da estrada que parecen un campo de minas. En segundo lugar, tamén nos traslada a veciñanza a perigosidade que presenta a estrada que vai de Abegondo a Presedo, xa que está moi transitada. Hai moito paso de vehículos pesados, sobre todo camións de madeira, que xa teñen protagonizado diversos incidentes debido ao estreita que é a estrada, ás curvas que presenta, a inexistencia de sendas para peóns, a pouca sinalización e ao pouco respecto que se lle mostra ao límite de velocidade. Por todo o descrito, até aquí, e atendendo á petición da veciñanza, o BNG de Abegondo solicita que o Goberno local proceda a sinalizar e a reparar canto antes de xeito máis adecuado posible a estrada que une Ardexurxo coa Cruz de Beira, que se artellen solucións para facer máis seguro o tránsito pola ponte do río Barcés situada entre Ardexurxo e Bordel. Que o Goberno local proceda a realizar sendas para peóns, ao menos nos tramos máis perigosos, na estrada que une Abegondo con Presedo. Que o Goberno local estude e valore as medidas a tomar para aumentarmos a seguridade na estrada citada no punto 3, bandas rugosas, sinalización adecuada, mellora do firme, etc. Moitas grazas. Partido Socialista, don Jairo. Primeiro, para nós, isto non vai de presentar mocións, que tamén que é a forma ideal para facelo. Levamos insistindo en varias sesións plenarias de veciños que nos reclaman actuacións en diferentes zonas do noso Concello. Creemos que hai unha gran cantidade de viais e camiños de competencia municipal que necesitan un arranxo, e tamén creemos realmente que hai unha especie de parálise no noso Concello neste sentido. Ou non se arranxan, ou existen partidas, por exemplo, do POS ou municipais que non se levan a cabo, ou non se licitan, e, polo tanto, tampouco se executan. E as que se empezan, a veces botan paralizadas meses. É dicir, nós insistimos en que este goberno teña en conta todas estas particularidades, se poñan as pilas neste sentido, añadindo un pouco ao que argumenta o compañeiro do BNG, pois propoñemos elaborar un catálogo de vías municipais de todo o Estado. Disculpe que o interrompa, o que estamos debatindo é a moción del, non é o resto. Se quere facer a pregunta logo despois faga, ou a sugerencia, ou o que queira, pero claro, limítese a proposta da moción del con respecto a del. Pois a proposta que nos presenta o compañeiro do bloque, nos gustaríanos que se elaborara un catálogo de vías do Estado actual e priorizar as necesidades máis urxentes e que se poden ir añadindo en tempo real o que máis ou menos o que se vexa que é necesario. Insisto, con respecto á moción que presentou, está de acordo? Diga. Sí, o noso voto vai a ser a favor. Moi ben. Eu simplemente decir que me adiro á proposta que fai o PSOE nese respecto. Os dous poden facer unha proposta conxunta, eu agradecelo moitísimo. Eu, antes de contestarlles e dicirlles con respecto á moción que presenta vostede, ratificada por el, por o Partido Socialista, decirlle que, efectivamente, é certo que temos un certo retraso, un gran retraso con respecto á contratación de algunhas obras debido aos problemas que houve con respecto ao aumento dos materiais. Creo que agora o secretario están sacando para diante todas as que tiñamos retrasadas. Esperemos que neste verán se poidan executar todas. As que en principio tiñamos aí xa a relación, tamén contestando a súa proposta,
a relación de necesidades ten aos técnicos municipais e nos elaboranse en función dos técnicos que nos dicen cales son as que están mellor ou peor, e de feito as que están contratadas ou están licitadas pois son as que se consideraron por parte dos técnicos en peor estado. E ora vou á moción. E a resposta vai para os dous. Pero, bueno, primeiro, se me permiten, voulles contar unha anécdota que é moi simpática. Eu nunha ocasión, nun pleno destos, había unha concelleira, concretamente do seu grupo político, que era unha letrada, chamábase, non me acordo como se chamaba, Olga Arias, ou algo así, que fora delegada da Consellería de Agricultura cando fora o goberno aquel que fixera, non sei se fora na época de Touriño, máis o Bloque. E estaba nun pleno, traía sempre libros, como lle chaman desto de leis, puñase encima da mesa, chamámonos as de Dios, era unha concelleira que era letrada. Entón, empezou a protestar por un problema que había con fumes que botaba unha determinada instalación. Ela vivía en Vila de Suso, entón protestaba polos fumes que botaba o matadeiro de Montellos. Ela acabou, puxome a caer dun burro, pero a caer dun burro, que me permitía eu eso, e ao final acabei dicíndolle: mire usted, concelleira, cando se presenta ás eleccións, o primeiro que ten que saber é os límites do término municipal. En segundo lugar, a quen pertenece esa instalación. Isto vai para os dous, tanto para vostede, que é o que presentou a moción, como o que apoia. Vamos a ver, a carretera de Abegondo a Presedo é certo que ademais já desde fai anos están en un estado bastante já lamentable, en determinados sitios hai fuchoncos, como lle chama vostede, e probablemente en algún sitio, como aquí baixando desde Vilanova, pois probablemente si xa necesaria unha acera, porque si hai un cacho alá en Presedo, tamén hai un cacho en Cerneda, pero aquí baixando probablemente se xa necesaria tamén unha beirarrúa para que baixen os veciños que non teñan problemas de seguridade vial. Saiba vostede que eu esta semana xa estuve coa Conselleira de Medio Rural, que é unha das plantexamentos que lle vou facer, independentemente de que pedimos moitas veces algúns outros camiños para non ter que financialos con fondos municipais, era de que veña ela máis a directora xeral da GADER a ver esta estrada que une Abegondo con Presedo, que é unha estrada básica e fundamental para a circulación no Concello de Abegondo, para que a financien, porque é unha estrada que costa moitísimos cartos. A última vez creo que andábamos falando de 300.000 euros o que costou o arranxo desa estrada co aglomerado que se fixo, pero é certo que ten moito tráfico e si necesita unha reparación con respecto a este asunto. Pero con respecto ao outro, de Ardeixurso a Cruz de Beira, aos dous voulles dicir o seguinte: cando soliciten algo e pidan algo ao Concello, neste caso a Alcaldía, primeiro averigüen de quen é a estrada. E se a estrada non é municipal e é, neste caso, da Diputación, que ao parecer está gobernando o Bloque e máis o Partido Socialista, eu diríallelo a Lixa, que son os seus grupos que están gobernando, pois de que a arranxen, porque a carretera que vai dende Ardeixurso a Cruz de Beira é de titularidade provincial. Por se non o sabían, eu entendo que non o saiban, pero porque evidentemente non teñen por que saberlo. Pero eu averiguaría primeiro, antes de solicitarlle ao Concello que arranxe unha carretera, a quen pertenece esa carretera, porque a nos xa nos chega abondo con arranxar as nosas, como se pediran esta carretera que vai por aquí ou a que vai desde Carral a Montouto. Son, en este caso, de titularidade provincial e, por lo tanto, eu o que podo facer é trasladarlles a súa petición. A moción non lla vou aprobar porque me parece indigno que non miren antes de presentar unha moción a quen pertenece a carretera e, por lo tanto, eu suxírolles que antes de protestar averigüen e intenten averiguar onde viven e ao mesmo tempo de a quen pertenece o bien de que están protestando. Eu sei unha sugerencia que lles dou, pero vostedes poden facer o que estimen oportuno, como vostede dice moitas veces. O Bloque Nacionalista Galego consensúa unha asamblea e fai o que lle parece. Está no seu dereito. Simplemente lle fago unha sugerencia. Eu, se queren, o que podo facer
pero como un ruego de trasladarlo á Diputación, de que vostedes pediron aquí isto e dixeron que estaba feita unha auténtica porquería, que tiña moitos fuchoncos e que tiña non sei cantas cousas, trasladarlo, parecía, incluso me parece que puxo que había minas na carretera, non? Un campo de minas. Bueno, pois así eu trasladei á Diputación a súa queixa, a dos dous grupos, porque eu creo que é o meu deber trasladarlo, evidentemente. Bueno, pois, votos a favor desa moción? 5, vale, perfecto. Votos en contra? 7. Secretario? Non se aproba. Non se aproba, pero non obstante trasladarlle a petición dos dous grupos á Diputación, porque se engañaron de que era municipal e non é provincial, entonces esta é a miña proposta, trasladarlle á Diputación para que se entere a Diputación de que está en mal estado. Eu agradezo-llo moitísimo de calquera maneira, que me digan cando está unha carretera que é de outro organismo e que solicite que se amañe. Seguinte asunto, creo que outra moción súa, que se chama se procede da moción do BNG para adoptar medidas de inclusión e accesibilidade nos parques infantís e circuitos biosaludables do Concello. Ten a palabra. A mellora da vida das persoas con diferentes capacidades e que son máis vulneráveis diante dun mundo e unha sociedade deseñada para o que o discurso predominante entende como norma, debe centrar as políticas de todas as institucións e como organismos máis próximos á veciñanza debería ser un aspecto central dentro da política municipal. No BNG de Abegondo estamos fondamente comprometidas con esta cuestión e temos feito propostas nas diversas mocións presentadas ou nas múltiples preguntas trasladadas á equipa municipal para que o Concello tomase medidas que favorecesen a inclusión das persoas que pertencen a colectivos que se poden considerar vulneráveis por non ter unha contorna adaptada ás súas necesidades, xa sexa físicas, cognitivas, sensoriais, comunicativas, educativas, etc. No que lle atinxe ao Concello de Abegondo observamos que queda moito por facer en múltiples aspectos no que a accesibilidade e inclusión se refire. Adaptación de edificios municipais cheos de diversas barreiras, adaptación do CEIF San Marcos, adaptación dos espazos deportivos. A nivel legislativo, é claro e evidente o incumprimento que a equipa de goberno fai da legislación tanto internacional e europea como da estatal ou mesmo galega. Isto reflíctese no seguinte nivel, que é o constructivo e urbanístico. Escaleiras, chanzos, deficiente iluminación, portas estreitas que non permiten o paso de cadeiras de rodas, falta de sinalización para persoas con trastornos de espectro autista, inexistencias de bucle magnético nos edificios municipais e nos actos como teatro, charlas e concertos para persoas con deficiencias auditivas usuarias de audífonos, non hai subtitulado nos vídeos que o Concello postea nas redes sociais ou mesmo na súa página web, impedindo acceso á información das persoas xordas como se recolle na Lei 27/2007 do 23 de outubro, ampliada recentemente no Real Decreto 674/2023 do 18 de xullo. Non hai sinalización braille en ningures e a nivel educativo é clara e meridiana a pouca colaboración e contacto que a equipa de goberno do Concello mantén coas entidades do terceiro sector. Pensando na mellora da comunicación e a relación coa contorna das persoas con trastorno de espectro autista, compre a instalación de pictogramas nos edificios municipais. Estas formas de expresión non verbal son moi útiles para facilitar a comunicación e a integración destas persoas e de moitas outras afectadas por problemas neurolóxicos. Así mesmo, estudar as posibilidades de implantar este tipo de sinalización nas rúas máis transitadas do Concello. Desde o BNG de Abegondo consideramos que estas medidas son primordiais e que marcarían un compromiso claro da institución coas persoas que presentan diferentes capacidades, pero que se enfrontan a unha contorna que non está deseñada para todos e todas. Atendendo ao Real Decreto 193/2023 do 21 de marzo, compre atender ás necesidades absolutamente de todos os colectivos con algún tipo de discapacidade ou dificultade en ámbitos como comercios, servizos culturais e históricos ou servizos de hostelería turísticos e favorecer a súa inclusión social. É por todo o exposto con anterioridade polo que o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego somete a debate a aprobación polo Pleno deste Concello esta moción, propondo as adopcións seguintes. Acordos.
Facermos un plan de accesibilidade universal en todos aqueles espazos de propiedade municipal para podermos realizar as adaptacións correspondentes eliminando barreiras de toda índole. Instar ao Concello a instalar pictogramas en todos os parques infantís e circuitos biosaudáveis que hai no territorio de Abegondo. Instar ao Concello de Abegondo a instalar xogos e aparatos adaptados para as persoas en cadeiras de rodas ou mobilidade reducida. Na mesma liña, adaptar estes espazos de lecer e lúdicos para as persoas xordas, cegas e xordocegas. E 5. Facultar á alcaldía ou ao concelleiro ou concelleira delegado para tomar cantas medidas sexan necesarias para cumprir estes acordos. Moi ben, don Jairo. Nos estamos totalmente convencidos de que as medidas que melloran a vida das persoas son sempre beneficiosas e, ademais, un dereito. Pensamos que non só debería de ser, como se manifesta na moción do compañeiro de BNG, para parques infantís e biosaudables, debería de facerse un plan de todas as instalacións e infraestructuras de titularidade municipal, xa o deixamos de manifesto en algunha outra ocasión, moitas delas carentes de acceso incluso para persoas con mobilidade reducida. Polo tanto, vendo que a moción está argumentada e ten para nós moito de sensibilidade coa xente que nos rodea, o noso voto vai ser a favor. Moi ben, moitas gracias. Vamos a ver. Evidentemente, a literatura, a verdade é que eu son lle de matemáticas e me resultaba a veces incomprensible, ou polo menos entendela na súa xusta medida, ainda que sei o que é o espectro autista. Non obstante, dadas as miñas dificultades para entendelo, todo o que quere dicir aí nesa moción, e que apoia, como ben dixo, o Partido Socialista, non nos vamos a opoñer a isto. É certo que eu non sei como facer eso que vostede pide absolutamente en todos os sitios. Entonces, como dice que se o alcalde ou concelleiro delegado, eu non sei se pode facer unha delegación especial para este caso concreto ao concelleiro do bloque. Pode ser. Facer unha resolución. Unha resolución. Bueno, delegar en vostede, ten un técnico municipal ao que o aparellador que efectivamente dígalle que o que quere facer toda esa literatura que dice, unha salvedade, evidentemente. Eu non me vou a escapar desto e dicirlle que o financie outro organismo. Non, se lle vou adelantar. Vostede está gobernando na Diputación, igual que el, facemos un convenio ao 50%. Fíxese vostede con respecto a ese proxecto que o elabore, ou se o quere elaborar a Diputación Provincial, ao 50% e buscamos encaixe no presuposto. Vostede estea co técnico municipal, elabore ou falle unha delegación especial e consiga vostede a parte que lle corresponde ou co seu compañeiro e o resto para o Concello. Votos a favor, digo, votos en contra, abstencións, votos a favor. A primeira pregunta é ten a equipa de goberno algún plan para o uso, rehabilitación, reasignación de funcións do vello centro de saúde do Concello unha vez comeza a funcionar as novas instalacións? Traemos esta pregunta aquí para tamén someter a pleno que valoren a proposta que nos fan os pais e algúns pais e nais do CEIP San Marcos para habilitar no vello centro de saúde a biblioteca municipal e xerar así sinerxias de colaboración entre as dúas institucións. Ben, isto voulle contestar. Xa sei de que pais de alumnos me está falando vostede, porque eu xa levo moitos anos aquí. Como comprenderá, xa conoce a todo o mundo, ou a casi todo o mundo. Decirlle que ese antigo centro de saúde, que é de propiedade municipal, a nosa idea de principio é que sirva como lugar, non sei se de atención temprana, se tema de bebeteca, ludoteca, é dicir, que actualmente están en uns sitios pois non moi recomendables de poder restauralo e utilizalo para eso. A biblioteca municipal, podía ser unha idea como outra calquera, pero en principio temos pensado, estamos agora pendientes dun convenio, a ver se en este mes de xuño
ou aproba, en este caso, a Consellería, bueno, o Consello da Xunta de 250.000 euros para amueblar o que é o Pazo dos Loureiros, e a idea, a Biblioteca Municipal é poñela ali. Pero, bueno, nunca se sabe, que ao mellor igual tan pronto como igual aquilo surte algunha outra cuestión, pois podría ser perfectamente a biblioteca eso. Pero a idea, dende logo a primitiva, é de que poidan estar ali os rapaces e rapazas co obxecto da conciliación da vida laboral e familiar, porque aquí neste Concello, a parte da escola infantil e das actividades que dispoñemos para os alumnos ou alumnas, bueno, algunhas delas me parece que tamén sabe o representante do Partido Socialista, porque algunhas polo menos no seu momento, as levou el, e decir que, efectivamente, probablemente faga falta ali un sitio, habrá que rehabilitalo, evidentemente, estamos á espera de que remata a Xunta ao Centro de Saúde. Nós temos a obriga, que se lle dixen aquí a interventora, de que hai que facer unha modificación de créditos para pagar o aparcamento, porque temos aí dúas fincas independentes de comprar, pero para pagar financiar o aparcamento, que é o compromiso que temos coa Xunta, e esperemos que así que este equipado e rematado o centro de saúde, que se poida rehabilitar ese. Máis preguntas? Esta pregunta contou a Festa da Xuventude coa instalación de algún punto violeta para a realización de actividades coa xente moza e deste xeito sensibilizar sobre a gravidade e aumento das agresións sexuais. Esta pregunta traio aquí porque sabemos que houve varios problemas na Festa da Xuventude, e tamén hai tempo pedimos o famoso informe que fixo mención o alcalde aquí a servicios sociais, que nunca, pedímoslo por escrito, nunca se nos transmitiu. En unha conversa informal con servicios sociais dixéronme que para facer, que se tuveran que facer informes de todo o que se pide, só farían iso. E tamén, noutra conversa que tuve con servicios sociais, dixéronme que estaban mirando a posibilidade de instalar o punto violeta na Festa da Xuventude. Vamos a ver, a mellor igual eu teño unha versión distinta, pero, bueno, a versión que teño é da que se me trasladou desde servicios sociais, que estaba vostede interesado en poñer ali un punto violeta, eu automáticamente dixen, pois me parece moi ben, que eu non estou... Sí, que... Non é que estivera interesado, pero se tiran moción porque eles dixeron... Vale. Bueno, pois se interesou vostede por que se instalara ali a historia, dixen, adiante, que incluso me falaron de un equipo de Santiago que costaba 700 e pico de euros para instalar aí, non sei que rollo tiñan para instalar, será unha camilla, unha jaima desas, ou unha, non sei se é o que sea, non sei o que é. E dixenlle que adiante. O que pasou despois non me diga vostede, pero interesaríame polo asunto. Eu á Festa da Xuventude fun por ali dar unha volta, non me fijei moito, porque tampouco quería que vostede que eu xa lle toda unha edade ir á Festa da Xuventude. Non me importaría ir, pero non é o caso. Se acaso, máis ben irei á Festa da Terceira Idade cando poida. Sí. Con respecto a ese asunto, estuvo a Cruz Vermella toda a noite, atendendo calquer posible caso que pudera haber, e houve un estando concello onde hai unha traballadora municipal que é educadora social, unha polo menos. É dicir, se sucede algún caso deses, que eu estou de acordo que evidentemente hai que atendelo, pois penso que, de todas formas, estaba ben atendida o asunto nesa materia, é dicir, tanto con Cruz Vermella como con personal municipal. As propostas de servicios sociais, pois moitas veces van enfocadas precisamente a eso, pero a facer formación ou impartir esos cursos nos centros educativos. É dicir, que as novas xeracións que veñen detrás, é dicir, estánse facendo talleres dese aspecto e os cartos estánse destinando a eso. Non quita que no futuro non poida haber un punto violeta nunha das festas, pero se o problema é que non estuvera atendida esa posible problemática que poidera haber na festa, eu coido que sí, pero, bueno, son opinións. Bueno, aquí Jairo vaime perdonar que retome unha pregunta que el trouxo a pleno. Está perdonado. Eu creo que lle perdona. Bueno, perdónalle, Jairo. Que me ten que contestar é Jairo. Sí. Bueno, sí. Eu tamén estás perdonado. Nada, vamos a otorgar o perdón todos. Redundando nunha pregunta que no seu momento trasladou o PSOE a este pleno,
Preguntamos se a equipa de goberno ten pensado facer rede de saneamento na parroquia de Montouto e, por extensión, en aquelas parroquias que non teñen nin tan sequera un método de rede de saneamento. E traemos isto aquí porque, buscando entre papéis, apareceu un documento do 1 de xullo de 2019 con entrada de rexistro 2546, compromiso de acometida de rede de saneamento municipal en Montouto. Sí, señor. Totalmente de acordo. Xa lle vou contestar. Mire, a raíz daquela xuntanza, efectivamente, fíxose unha valoración do que costaría non solamente para Montouto, sino tamén para Cabanas, porque estaba, de feito, está presupuestado, está proxectado no plan xeral unha depuradora en Cabanas. Averiguado o que costaba esa historia, claro, eu trasladei a Augas de Galicia, estábamos falando de 1.800.000 euros. A repercusión que me pasou a min o técnico por vivenda do saneamento, das vivendas que se anotaron para ter o saneamento, era unha repercusión de case 60.000 euros por vivenda. Evidentemente, nesas circunstancias, non se pode facer unha rede de saneamento. É o que a min se me aconsellou, evidentemente, hai que estar moi tolos para que haxa unha repercusión de 60.000 euros. Casi vale a pena facerlle unha casa a cada un xa logo en outro sitio. Entón, nós seguimos coa mesma historia, incluso empezando por Cabanas, que é onde se empeza. Ainda esta semana eu estuve falando co técnico e díxome textualmente: non se pode, alcalde, porque das 70, me parece, casas que había en Cabanas, hai apuntadas, me parece que eran 10 das 70, e non son das que están máis cercanas, son das que están máis lonxe, para precisamente tal. E un momento en que a xente voluntariamente, porque así o queira, de feito, nós estamos facendo agora en todos os sitios, fixémoslo aquí no Asadiño, que se fixo o proxecto, en Limiñón tamén están facendo ali no tema da Fraga, que estamos aí debatindo se se fai unha depuradora ou que é unha estación de bombeo, alá onde efectivamente hai vontade e ademais quere, porque despois hai unha cuestión, a xente que non participe voluntariamente hai que obligala efectivamente a engancharse. E claro, se a gran maioría da poboación non quere o saneamento, a min danme moitísimas razóns, desde o que costa o enganche, que creo que son 600 e pico de euros, ao que costa o mantenimiento, que non están dispostos a facelo. Evidentemente, o gobernar en contra da poboación non me gusta. E, polo tanto, no momento en que se den as circunstancias adecuadas, nós estamos agora pendentes, pois mira onde vive José, temos o proxecto feito, xa temos buscada a financiación para el, estamos aí limando as experiencias con respecto a si 1 millón de euros ou 800.000 euros, ou incluso, lle dicía eu, a Administración Autónoma que en vez de contratalo eles que nos deran a nos medio millón de euros, que facíamos nós cos nosos contratos, facíamos toda a rede. Estou totalmente de acordo con vostede, e máis con vostede, de que efectivamente ali donde efectivamente a poboación o queira porque o necesite, pois estupendo, é que o vai a utilizar. Eu acordo a primeira vez que fixéramos un saneamento en Sarandós, concretamente, de 70 casas que había, creo que se engancharon 5. E creo que ainda non se engancharon moitas máis. Non. De 70, 5. Claro, en este caso fora un proxecto da Xunta co cual era baixando de Carral e non ten maior trascendencia. Pero estamos rematando agora un arte xurxo que falta para colocarlle o topo, que efectivamente había un 60%, que sean moitas casas, pero había un 60% que vai a coller. É dicir, vamos a, igual fixemos en Bordel, que efectivamente xa está funcionando, pero ali tamén andaba o 60% das viviendas que querían e se engancharon. Bueno, é a resposta que lle dou. Perdona a miña ignorancia, pero en Montouto non se pode facer por tramos se hai X cantidad de veciños que queren? Vamos a ver, eu se vostedes, xunto aos veciños que queran, podemos intentar facer mini depuradoras biolóxicas. Hai algunhas, mire, é un tema que eu teño moi estudiado fundamentalmente con un Life, mas tamén tuve ocasión de comprobarlo en moitos outros sitios. Ás veces, en vez de ter unha macro depuradora que pode ser físico-química ou incluso a parte biolóxica, en rueiros pequenos podense facer unhas depuradoras biolóxicas. Tamén se pode facer un individualmente en cada domicilio, é unha especie de unhas fosas sépticas, pero que teñen estas depuradoras biolóxicas como a que temos en San Román ou a que temos mesmo alá en Cullergondo,
é simplemente, non ten ningún procedimento químico, físico sí, que a entrada filtra todas as cousas que haxa físicas, o material físico pasa simplemente o líquido. Logo despois pasa por cantos rodados de máis tamaño, de menos tamaño, e logo despois plantanse unhas macrofitas, que son unhas plantas que absorben precisamente os nutrientes que van derivados dos residuos líquidos urbanos, e despois sale unha agua xa prácticamente toda depurada. Eu non a bebo, pero vai directamente ao río, e polo que nos dicen os técnicos de cada vez que a miran, ou que as analizan, salen unhas condicións onde non hai nitritos, non hai DBOs, é dicir, que salen depuradas as augas. O problema que temos é que hai o que antes comentaba, que é certo, é dicir, claro, facer unha instalación e logo despois que non se enganche nadie, ou os obrigas a todos, en aquel momento non se obrigou, ou senón evidentemente ir en contra do que a población quere, porque a mí se me pide o 60% ou a nós, digo a dicirlo a min, eu estou falando tamén de vos, mas da corporación municipal, que eu creo que isto afecta a todo o mundo. Ahora, se ali hai un grupo de casas e hai un sitio onde facer unha mini depuradora, buscámoslo ou expropiamos o terreno e facémolas. Siga vostede. Ten a equipa de goberno algún plan para a recuperación e rehabilitación da Ponte das Táboas antes de que colapse outro elemento do patrimonio da A Ponte das Táboas? E cal é? Está ali, xunto no medio dos matorrales, de pedra, maravillosa e estupenda. É que eu non sei a cal se refere. A ver, outra vez lle agradezo a pregunta, pero mire vostede, ali está o linde entre dous concellos. Aí consultei, falei co Concello de Carral. Ai, sí? Dixeron que era propiedade do Concello de Carral. Ai, sí? Hombre, mira ti, pois vámoslo consultar aquí, case seguro que é do Concello de Carral. Non se preocupe vostede que, por favor, secretario, mire, unha ponte que vai dun río, pasa por encima do río, dun lado é de Carral e do outro lado de Abegondo. A ver de que concello é. Noutros casos, pois suele ser dos dous concellos, ou seja, dos concellos. Non é ningún dos dous, senón que é de Augas de Galicia, pero bueno. Aí, a moeda do río. Ves? Pois é mitad cada un. Pero se vostede lle dixeron en Carral, vamos a averiguar o asunto. E o técnico, eu conozo o alcalde que sei a capacidade que ten de técnica, pero o técnico que técnico era? Bueno, pois averiguaremos. É unha ponte romana ou ten algún interés? Medieval? Bueno, pero ainda que sea medieval, pois podemos intentar. A min aí sí que me gustan ese tipo de historias. Hai unha ponte romana á beira da miña casa, e, por certo, amañámola entre Betanzos e máis Abegondo. De todos os servicios, ainda que fosen os dous concellos, sempre se pode facer un acordo dos dous concellos a pagar. Sí, pero a ver como lle explico eu os acordos que facemos nos concellos de Carral, case todos repercuten o gasto económico no de Abegondo, e, polo tanto, son todos, ao 100%. A atención temprana, o tema dos obradoiros, todo o que temos con o Concello do Carral repercute económicamente en nos dirá. Eu chegar a un acordo con Carral sempre cando se non poñen os cartos non me parece moi razonable. Eu se os poñen eu encantado da vida. Más preguntas? Podería a equipa de goberno explicarnos en que consiste o plan de limpeza de valos, cunetas e javias, xa que parece que non funciona moi ben dado o número de queixas da veciñanza. Atendendo isto mesmo eido, que plan ten a equipa de goberno con respecto á reparación de fochancas da rede viaria municipal? Prioridades, cronograma, temporalización, atención ás demandas da veciñanza?
Vamos a ver, tamén ten razón, eu cando ten razón doulla, e polo tanto, si é certo que temos un problema en estes momentos, hai un dos tractoristas que doulle un infarto de miocardio, está de baixa, estamos cun proceso de selección de un novo mozo, como sei como se chama, peón que vai estar nos próximos días, e tamén temos pensado que no caso de que non lle este para rematar, tamén contratar externamente a unha empresa para que as limpe as cunetas. E, en segundo lugar, con respecto aos baches, ben un pouco relacionado co anterior dos camiños, efectivamente, eu teño dado a orden, o que pasa que ainda non ten xente de abondo, porque necesita máis, vamos contratar ahora xente para que se poidan rebachear antes de que veña o verán e que se vayan facendo as que están contratadas. De calquera forma, gústame moito que se interese xa por os asuntos municipales, independentemente de que algún veña, sea unha pista ou unha carretera provincial, pero, bueno, está ben, isto de que sí. Sí, pois daquela informaronlle mal. Veña, siga. Que actividades se teñen previstas dende o Concello para apoiar as reivindicacións do colectivo LGBTIQ máis no mes de xuño? Non o sei, preguntarei aos servicios sociales a ver se teñen algunhas. Após de termos visto a nova en diferentes medios, que sabe a equipa de goberno, se isto é verdade, a mí pareceme, bueno, goberno dunha hipotética construción dun estadio de fútbol por parte de Abanca na parroquia de Folgoso, porque o actual Peixón non permitiría esta construción. Quere que lle conteste? De verdade, faime unha pregunta a vostede, en serio, que me está facendo unha pregunta? Home, non lle vou contestar. Eu creo que por decencia municipal non lle vou contestar. Que quere que lle diga? De verdade, quere facer unha pregunta de se vai facer un estadio de fútbol en Folgoso. Non sei, foi o que vi na empresa. Bueno, pero vostede siga facendo caso a todo. Home, faga preguntas con xeito. Pero era un 28 de diciembre. Creo que era o Día dos Santos Inocentes, saben? Vale, venga, non podemos perder o tempo con tontería. Siga, venga. Ten pensada a equipa de goberno recuperar e rehabilitar a ruta de sendeirismo do río Govia? Alén diso, que plans de mantemento ten o Concello para a ruta dos Amilladoiros en Vilacón? Dúas tamén xa lle contestaré. De calquera forma, calquer sendeiro que se fai é curioso. Eu este día iba por un que hai á beira da miña casa, hacia Limiñón. E sabes que me dixo unha persona que está comigo na casa que vamos pasear? Colle un jabillo, hai unhas como se chaman, unhas silvas que están pasando de un lado para o outro e están me rebuñando de cada vez que vamos por ali. E colle un jabillo, corteinas. Home, vamos a ver, si se pasa por un sitio, pasa que hai determinados sendeiros que evidentemente non se utilizan, e se non se utilizan, home, fai uns días vin eu non sei quen me pasou unha información sobre unha cousa de ciclismo, unha ruta de bicicletas ali en Beche, que sei que estaba toda chea de lama, mas toda chea de como lle chaman, de toxos e por aí adiante. Que había que tela en perfecto estado. E dixen, pois sí, é certo. Pero se non la utilizan, o sea, se non se utiliza, protestaban precisamente os usuarios deso. Se non van ali, como non vai haber maleza? As cuestións se non se utilizan, o que se fai, se non se utiliza, botas a perder, querido concelleiro. De calquera forma, mirarei o asunto ese de Govia máis o outro, que me comentou. Eu só dicirlle que normalmente cando saio a pasear polo Concello de Begondo sempre levo un lampo comigo. Bueno, pois daquela vostede é un ciudadano exemplar. Merece o recoñecemento deste pleno. Igual que eu, que vou co gabillo, é un lampo. Eu non sei o que é un lampo. Nós ali en Beldoña chamamos de gabillos, gadaños e máis fouciños. Fouciño ou lampo? Unha serra? Nos chamábamos fouciña. Fouciña. Chamámoslle fouciña. Bueno, mira, é igual, pero pareceme ben que vayas con eso. Eso quere dicir que se fueras máis por Govia xa non había ese problema, hablando.
Pois, se foras máis por ali, polo senda esa, se seguramente... Pero mira, se vas outro día, chamasme a min, eu non é que sea moi dado a camiñar, pero si vou ali á beira da miña casa, levamos sendos lampos, e vamos cortando según vayamos para lá. Lampos. Lampos, vamos, por lampos. Veña, xa está, avísame que tes o meu teléfono e vamos xuntos. Non nos escribín, pero teño un rogo que me trasladaron as mulleres que fan gimnasia e mantemento que se lle pode dar o toque ou vai ao Concello a limpar a finca que está detrás do centro social porque está invadindo a maleza a parte de atrás do Montouto. Pois isto traslada yo a... Pero é do Concello? Non será de quen eu penso que é... Non será o que traballaba en Fenosa, París? Non é de Antonio París? Bueno, manda ali, que collan ali a que lle pasen unha jadaña e que corten ali un pouco. Dime. Sí. Nada, quería agradecerlle ao Concello a colaboración que prestou no tema que se fixo de recuperación da memoria histórica en Montouto, que estivo moi ben, que colaborou tamén o Concello da Coruña, a Diputación, o Concello de Carballo e o Concello de Gondo, e quería darlle as gracias ao Concello por colaborar. Pois moi ben, podría dar tamén o alcalde que foi o que deu a orden de facelo. Que saiba vostede que recibimos unha felicitación do, non sei como se chama esa asociación da memoria histórica, non sei que, de que fóramos o Concello que máis colaborara con mellor que ningún outro co tema da memoria histórica. Digo yo para que o sepa. Eu non o digo porque se non se menciona non o houbera dito, pero estou yo dicindo, xa que vostede o agradece, digo yo. Don Jairo, está lle blanqueando o queixo? Un pouco, sí. Mire, unha pregunta, aclaración ou como... Recentemente saiu unha convocatoria para a creación dunha bolsa de traballo a contratación temporal, que foi, creo que se fixo referencia, Bueno, eu vou facer referencia. Nas bases reguladoras do proceso selectivo e nas características dos postos, nun deles pon denominación operario e operaria, titulación mínima estudos primarios, departamento, obras e servicios, as retribucións. A pregunta é... A que se refire co de estudos primarios? Quero dicir, agora mesmo, creo que a titulación mínima é graduado en eso, e por debaixo non existe titulación mínima, creo. Que se refire a estudos primarios? Claro. Bueno, eu me refiro a que... Sí, pero... Entón, nesa convocatoria habería que estudos primarios ou equivalente, é dicir, é algo que poden que na xestión que pode haber un defecto na convocatoria. Quero deixalo de manifesto por si existe algunha outra... É o que figura na relación de posto de traballo tamén dicindo aquí. Para igual, veña. Quero dicir que hai que telo en conta porque alguén pode reclamar algún tipo de... Non sei, pero... Non, ten razón con respecto. Agora non existe o certificado de estudios primarios, pero si existe un certificado de que fuches á escola, aínda que non aprobaras o graduado escolar ou a eso, o mínimo. De calquera forma, don Jairo, tamén ten dereitos que non estudiaron ou que non aprobaron nada tamén a traballar. E nadie di o contrario, pero quero dicir... Outra pregunta. Existe algunha actuación ou previsión para o arranxo ou a coordinación a través coa dirección do Instituto de Biós para o arranxo do pabillón? É dicir, aquí existe el tema de goteiras, as vallas perimetrais están destrozadas, a iluminación... Mira, o Instituto de Biós, independientemente de que nós non temos obriga ninguna, porque efectivamente iso está cedido o polideportivo xa ao Instituto, e, por lo tanto, debería de ser a Consellería de Educación,
Colaboramos en moitas cousas. Por exemplo, hasta limpamos o que é a parte exterior, que tiña que facer o Instituto. Colaboramos tamén en determinado tipo de actividades que teñen os rapaces, incluso en excursións. Colaboramos desde o Concello, que non teríamos por que facelo. E incluso no polideportivo xa fixemos algún arranxo, como poñerlle o firme de abaixo, que estaba en bastante mal estado. De que eu saiba, xa o ano pasado intentamos presentar un proxecto que era con respecto, non sei se era o Fondo de Compensación Ambiental, en donde volvémoslo a presentar. E fixeron un requerimento que estamos atendendo. Efectivamente, estamos neso. De acordo? Veña, máis preguntas? Calquera cousa que sea para os nenos, e ali hai nenos O que me trasladan é que hai un montón de nenos ahora nesa zona que collen ali e que non... Pois está. É que está moi deteriorado. Atención, que se compre unha ou que se poña unha das que hai, se é que hai algunha, os nenos non teñen por que mollarse para ir para a escola. Primeiro son os nenos que nada, máis os enfermos. Por iso o centro de saúde debería de estar ben atendido, máis os colexios tamén. Pois moitas gracias. De calquera forma, sigues che blanqueando o que é iso. A ti menos. Aí tamén tes razón. Pero tamén é bo que contestes de vez en cando, hombre.